Estamos en Muxía, hoxe temos connosco a teniente de alcalde deste concello, tamén a portavoz do Partido Popular. Sandra Vilela, moi boas. Hola, boa tarde a todos. Gracias por recibiros aquí en Muxía. Gostaríame empezar, Sandra, se te parece, preguntarche como estades levando esta nova responsabilidade política e como están sendo estes meses ao fronte do goberno muxián. Bueno, pues teño que dicir que moi contenta, non? Porque a pesar de que temos moitísimo traballo, os primeiros días, concretamente as primeiras 2-3 semanas, foron un caos, porque todo o mundo se achegaba, todo o mundo quería vir a saludar e tamén a pedir as cousas que levaban 2 e 3 anos sin facer. En todos os primeiros días casi non éramos moi conscientes da xente que recibíamos nin do que estábamos facendo, porque foi un pouco caótico, pero bueno, eso é unha boa señal tamén, non? Porque a recepción que tuvemos por parte da xente foi super positiva, de esperanza, eu creo, non? De esperanza e de ilusión, eu polo menos así o percibimos. Aquí na Casa do Concello e en xenérico cos traballadores municipales, pois o mismo, quero dicir, recibíronos maravillosamente ben, con moitísima ilusión, están nos axudando moitísimo os empleados municipales, todos, dende as oficinas hasta os servicios múltiples, a policía local, bueno, todos, non quero olvidarme de nadie, todos os operarios municipales nos están axudando moitísimo, e bueno, pues, cando recibes algo así, pues, é positivo, non? Ainda que é certo que temos moitísimas cousas por facer, que temos moitísimas cousas encima da mesa, moitísimos problemas que solucionar, pero bueno, con alegría e con bo rollo, pues, ao final faise todo ben, e eu estou moi contenta de como nos recibiron os veciños, de como nos recibiu a xente aquí, e en xenérico do noso traballo aquí no Concello. Eu, nada máis entrar no novo goberno, entrevistabache para un programa de radio, tiña a sensación dunha política ilusionada por facer cousas por Muxía, pero tamén dunha política, non sei se preocupada ou asustada polo que estaba vendo. Como foi o tránsito? Bueno, a ver, chegamos nun momento no que entramos en outubro e de outubro a diciembre tuvemos que pagar máis de 1 millón de euros en facturas, non? Iso é unha cantidad bastante importante. Entonces, bueno, pues, a situación económica deste Concello é preocupante, desgraciadamente, non? Porque nadie se preocupou de revertir nada do que pasaba, se gastaba sin ningún tipo de sentido, se gastaba sin ningún tipo de previsión, que tamén é importante ter previsión. Agora, por exemplo, que estamos organizando os carnavales, pues, saber o que me vai a costar o carnaval, facer a súa retención de crédito, os seus contratos como deben de ser, para que todo isto fluya e vaya ben, non? E para que as cousas, bueno, ao final son cartos de todos os veciños e, por tanto, hai que gestionarlos con un pouco de cautela, non? E si, a situación económica de Muxía é moi mala, non se pode dicir outra cousa. Eu creo que das peores, por non dicir a peor, da súa historia, pero tamén é certo a parte da ilusión, como ti ben decías, José Manuel. Entonces, bueno, eu sou unha persoa que, como todos sabedes, levo moitos anos en política municipal. A min gusta a política municipal, creo que é a nai da política, que é onde de verdad podes percibir as cousas que estás facendo directamente, e, por tanto, o agradecemento dos veciños cando faz unha cousa ben, dache vida, non? E dache forzas para que pese máis esa parte que a parte negativa. Ahora, ben é certo que a situación económica do Concello é moi dura, e estamos facendo todo o posible para revertila, en tanto en canto, pois, licitando servicios que estaban sin licitar dende fai moitísimo tempo, como é o caso do SAF, que está a puntiño de caramelo, xa abriu unha parte das plicas, falta outra parte, a luz, que licitamos a luz, que nos fixo aforrar 100.000 euros ao ano, é dicir, que unha cousa como é a luz, simplemente facer o contrato de licitación, pois mira, aforramos 100.000 euros, fixemos o contrato das redes sociais, que tamén estaba en precario, e, bueno, estamos traballando xa na licitación do contrato da basura, da recollida da basura, do punto limpio. É dicir, todas estas cousas van a facer que pouco a pouco se vaya correxindo, digamos, esa diferencia que había, porque hai que ter en conta que Muxía gastaba 1 millón de euros máis do que ingresaba. Por tanto, correxir eso, pues, require tempo, non? E, por tanto, estamos en eso.
agora os veciños e as veciñas teñen que saber que en Muxía se gastaba 1 millón de euros máis do que se ingresaba e que non había ningún tipo de control nin de gestión no gasto. Outra das cuestións que quería plantexarche, Sandra, é sobre, neste caso, unhas críticas que viñan da oposición ou, neste caso, non sei se uns augurios ou que dicía que vos levades mal se había rencillas neste bipartito. Bueno, mira, nun pleno municipal donde Iago xa di, nun comentario xa di, bueno, xa sabemos que xa empeza a haber problemas e tal e cual, non? E eu dixeno, mire, non só non hai problemas, senón que temos unha moi boa relación. E augurén, como el tamén dicía que facía augurios, pois eu tamén, nese caso, tamén o fixen, e xa lle dixen nese pleno, non? Que sabía perfectamente que durante os 2 anos e medio que iba a durar esta legislatura se iba a dedicar a dicir que había unha mala relación e que había problemas dentro do goberno. Para nada. É dicir, por sorte, porque é certo que podía pasar, pero por sorte, pois o goberno municipal formado por Partido Popular e Independentes por Muxía ten unha relación moi cordial, falamos todos os días de todo o que estamos facendo, tanto un como a outro, aínda que cada un ten un pouco as súas áreas, poñemos todo en riba da mesa, falámoslo, o que estamos facendo un, o que estamos facendo outro, se nos parece ben os dous, todo fluye, é dicir que non tuvemos grandes discusións sobre o que estábamos facendo, todo parece fluir e, por tanto, a día de hoxe a relación é moi boa e, además, creo, sinceramente, que non vai a cambiar porque temos moi bo entendemento, é dicir, cando temos que discutir algo, discutímolo, sen ningún problema, se chega a un punto de encuentro e en positivo. E, nese sentido, eu veño a traballar moi contenta cos independentes e creo que o alcalde, neste caso, tamén está traballando a gusto comigo. Por tanto, nada que ver, e digo máis, é dicir, os veciños e as veciñas que nos ven xuntos a diario saben perfectamente que hai unha boa relación, porque nos poden ver no Concello traballando, pero tamén nos ven por aí tomando un café, e nos ven na calle, e saben que eso non se finge, non? É dicir, ven como estamos, e poden ver perfectamente que temos unha moi boa relación e espero, ademais, que siga así. Podes comentarme algo sobre a comida de Nadal do Concello? Bueno, a comida de Nadal do Concello é un tema que además eu xa puntualicei, non? Porque o ex-alcalde é un experto en eso, non? É un experto en contar mentiras, en repetila hasta que se convirte nunha verdade, non? Pero o certo é que o que é mentira e o que é verdade é verdade. Este ano, despois de moito tempo, decidimos facer unha comida de Nadal, ademais animados polo funcionariado, que tiñan moitas ganas de que se fixera a comida de Nadal, porque facía moito tempo que non se facía antes de Iago, despois de Iago. Antes de Iago se facía, despois de Iago, cando chegou Iago, pois xa non se facían as comidas de Nadal, que é algo que eu creo que tamén ten que reflexionar, porque no seu goberno a xente non quería facer comidas de Nadal. Bueno, pois o funcionariado nos anima a facer esta comida e tal, e así nos poñemos, decimos, bueno, pois vamos a facer a comida de Nadal, e precisamente porque nesa época oscura de Muxía houve persoas que deixaron as súas funcións no ayuntamento e que nin siquiera tiveron pois, unha despedida ou un detalle, un cariño, decidimos invitar a esa comida a todas as persoas que marcharon do ayuntamento nestes 5 anos de goberno socialista, porque antes de Iago, cando había unha xubilación ou unha cousa deste tipo, pois, efectivamente, como pasa en casi todas as empresas, pois se facía unha despedida e un detalle e tal. En Muxía, durante eses 5 anos non se fixo, non? Entón, bueno, pois a nos pareceu interesante recoñecer a esas persoas que nos habían deixado o seu traballo, algunhas levaban 40 anos traballando no noso Concello cando se jubilaron, e, por tanto, pues, convidamos a todas as persoas que se habían jubilado, convidamos, obviamente, a todo o funcionariado e personal do Concello, e tamén decidimos invitar a todos os exalcaldes. Así foi, invitamos a todo o mundo, o que pudo vir ben e o que non pudo vir non ben. Respecto concretamente da parte dos alcaldes, houve 2 alcaldes presentes nesa comida, que foi
Jesús María Barrientos e Félix Porto, invitouse a Alberto Blanco, invitouse a Bautista, non puderon vir, e invitouse a Iago Toba. Teño que dicir que non tuvemos resposta nin pa sí nin pa non. Non só invitamos a Iago Toba e a todo o grupo socialista, porque tamén foi invitada toda a corporación municipal, incluída, obviamente, a voceira do BNG, e os grupos do goberno e o grupo socialista. Por parte do grupo socialista non tuvemos resposta de ningún dos seus membros, e, por tanto, non viñeron a comida, pero eu creo que xa é unha manipulación intentar dicir que había un alcalde ali, que é o que el di que maneja os fíos de toda a política muxiana dende fai non sei canto tempo, porque non é que houbera un alcalde ali, estaba ese alcalde e todos os exalcaldes que quixeron vir a esa comida. E, insisto, a mí doume moita pena, obviamente, que Alberto Blanco, por exemplo, non poidera vir, pero, bueno, por un motivo de salud, non pudo estar con nós. Hubiera-me encantado que estuvera, pero vamos, os que estuveron foron os que puderon e quixeron estar. Despois entra a segunda parte, non? Que é dicir que nesa comida había un constructor. E además é que ali había 45 personas. E as 45 personas poden atestiguar que non había ningún constructor. É dicir, ali estuveron os exalcaldes que quixeron vir, os que se jubilaron que quixeron vir, os actuales traballadores do Concello que quixeron vir e os membros da Corporación Municipal que quixemos ir. Pasámoslo de maravilla, cada un pagou o seu, teño que dicir, porque tamén é algo creo que importante, para min, polo menos eu, cada un pagou o seu plato, incluso os que viñan jubilados e homenajeados tamén pagaron o seu plato, ou acabar de comer, fixeron ali unhas palabras, si é certo que se lle dou un detalliño, un santuario da Barca ás persoas estas que se habían jubilado en recuerdo do Concello de Muxía, un regalo institucional a esas persoas, e a partir de aí, pois, non dá para máis. O que pasa é que eu creo que o que lle pasa a Iago é que o que ten unha rabieta, como tantas que ten, non? Porque na súa cabeza non colle que entre este novo goberno, que en 3 meses sea capaz de unir a todo o Concello, a todos os traballadores do Concello, a todos os exalcaldes, a toda a corporación e facer unha comida con toda a normalidade do mundo, porque non é nada extraño, eso sería o normal. E digo máis, extrañalle porque teño que dicir que cando o funcionariado se enterou de que íbamos a invitar a toda a corporación, o que nos trasladaban é que sepades que se Iago ven a comida non vamos a asistir. O sea que, probablemente, se Iago decidira aceptar esa invitación, non teríamos comida. Igual se ten que plantear o porqué, despois de 5 anos, os empleados municipales non queren sentarse nunha mesa a comer con ele. En todo caso, nin había constructor, e por moito que o repitan, é falso, porque detrás de nós non hai ningún constructor, detrás de nós están os veciños de Muxía, e o alcalde Félix Porto, que obviamente todos sabemos que se refire a Félix, estaba ali, igual que estaba Jesús María Barrientos, e igual que todos os exalcaldes foron convidados. Sandra, Muxía estivo presente en Fitur con Percibe Muxía, pero tamén foi obxecto de críticas por parte do PSOE pola xestión e pola non presencia en espacios físicos en Fitur. Como encaixaste esas críticas e como foi o tema? Bueno, mira, efectivamente, tan pronto entramos a gobernar, eu son además a concelleira de Turismo, empezamos a gobernar en outubro, tiñamos por diante Fitur, e no mes de novembro, mediados de novembro, pois empezamos a falar de Fitur. Chamamos a Tour España, chamamos a Tour Galicia, para intentar buscar un espacio para poder presentar o noso proxecto, un espacio propio, digamos, para intentar presentar ese proxecto, e concretamente Tour España o que nos contesta é que iso tiña que haber estado solicitado facía meses. Por tanto, non teño moito máis que dicir, non? Seguramente o ano que ven nos vai a pasar isto, non? Porque xa nos encargaremos de pedir as cousas en tempo e forma como ten que ser. Pero, desgraciadamente, efectivamente, pues, non pudemos ter un espacio propio, que ao final son 3-4 minutos. Iso non quere dicir que Muxía non estuvera en Fitur, porque estivemos en Fitur cun proxecto moi serio,
como é o Percibe Muxía, onde estamos presentando a primeira semana de exaltación do Percebe de Muxía, que será, se todo nos sale como debemos, estamos cerrando programación, a última semana de setembro, unha festa que está pensada para exaltar o produto Percebe, pero non é unha festa gastronómica como tal, sino que é unha festa pensada para exaltar todos os sentidos, non? Para falar de medio ambiente, falar de cuidado do recurso, falar de limpieza do medio ambiente, de cuidar en general o medio ambiente. Temos pensado facer distintos coloquios, pequenos homenaxes, falando de distintas cuestións que teñen que ver co Percebe, como, por exemplo, falando da muller percebeira, que é unha cuestión relevantísima na economía de Muxía, porque a muller percebeira tuvo moitísima importancia no mundo de Muxía, falando tamén de dar a coñecer os nosos espacios, sacando tamén o tema do pueblo e levando ás aldeas para facer unha rede cas nosas casas rurales. Vamos a ter distintas actividades nas distintas casas rurales, con música, pequenos show cookings, en fin, para, digamos que tamén diversificar un pouco e non ter todo isto. Obviamente habrá unha festa gastronómica, un día de degustación propiamente dito, e tamén estamos buscando meter o deporte aí no medio a través dun trail do Percebe, dunha carreira que seguramente será espectacular, porque obviamente o noso entorno é maravilloso. E todo isto o levamos a Fitur co noso tríptico, yo presentamos a distintas personas, a presidente de Paradores, porque tamén queremos que o Parador este integrado en este proxecto, que é un motor importantísimo ahora mesmo para Muxía e para a Costa da Morte, con distintos políticos, o presidente da Xunta, co conselleiro do Mar, os cales tamén aproveitamos para pedirlles axuda, non?, para levar a cabo este proxecto, e teño que dicir que o recibiron moi ben, e incluso con sorpresa a miña exconselleira de Mar, Rosa Quintana, que xa me dixo está apuntadísima a fecha, non?, porque non podía ser de outra forma. Rosa traballou moitísimo polo mar e además adora esta zona, e por tanto, obviamente sabe que eu teño unha vinculación moi directa co mundo do Percebe, e fixolle especial ilusión que eu, levar a cabo este proxecto, e aparte tivemos reunións con tour operadores, con empresas turísticas, para falar tamén da Vía Mariana. É dicir, que eso de que Muxía non estuvo presente en Fitur non é máis con a falacia. Ademais, estuvemos presentes a través da CEMAT e a través da Asociación dos Camiños Fisterra Muxía, que ambas as dúas tuveron presentacións en Tour Galicia e en Tour España, e obviamente Muxía estuvo presente en eso, e colaboramos na elaboración das cuestións que levaron a Fitur. E acabo dicindo sobre Fitur que as comparacións son odiosas, non hai máis que ver o vídeo que elaboramos para Fitur e que todos poden ver nas redes onde se fala do Percibe de Muxía, ese tríptico, ese díptico que levamos, ese traballo de reunións do que estou falando. E se volvemos a vista atrás, eu preguntaría ao señor Toba onde presentou o ano pasado, cal foi o proxecto que levou o ano pasado a Fitur, en que consistiu e cal foron os hitos do que el levou o ano pasado a Fitur, porque se todos temos memoria, recordo que o que se fixo ano pasado en Fitur foi o último día, despois de acabar xa Fitur, colgar un vídeo de xente pola noite, polas calles, de xente máis ou menos conocida, na porta dunha discoteca, dicindo Muxía bonita. Eso foi o que se foi facer a Fitur o ano pasado. Por tanto, nos levamos un proxecto moito máis serio, que expuxemos a persoas que consideramos relevantes e que nos poden axudar, e máis, xa estamos traballando, que surgiu en Fitur ca Casa de Galicia, para poder levar tamén unha exposición e a presentación de toda esta programación cando teñamos cerrada a Casa de Galicia a Madrid. Por tanto, que isto é traballo, e o resto, eu creo que o que che son contos. El dixo nunha ocasión que iba a facer unha oposición constructiva, e eu de constructiva isto non vexo nada, porque o que tiña que facer era alegrarse de que esteamos traballando nun proxecto tan ambicioso e tan bonito como vai a ser
percibe Muxía. Non quería obviar eu a importancia que ten a letra galegas, e neste caso tamén para Muxía, que será protagonista e tamén con actos propios, non? Pois sí, para nós foi moi gratificante cando me chamou o presidente da Real Academia Galega e me dixo que era o presidente da Real Academia Galega, pois xa me puxo un pouco nerviosa, porque era algo que pensamos que non iba a salir, e sin embargo, pois sí, non? Eu creo que aquí é onde se ve o traballo, non? É dicir, o traballo é máis silencioso, porque nós non anunciamos cousas hasta que non están feitas. De feito, este tema da Real Academia Galega non o íbamos a contar hasta que xa superamos a fecha, o día e tuveramos todo cerrado, e foi a propia Real Academia Galega a que o fixo público, non? Que Muxía iba a ser unha das sedes dos actos, digamos, centrais da conmemoración das Letras Galegas 2025. Isto ten unha relevancia importantísima. Muxía vai a convertirse nun dos centros culturais de Galicia este ano, das Letras Galegas este ano. Para nós era, casi unha fantasía, e, sin embargo, se nos comunicamos con eles fai semanas, explicando un pouco que Eva Castiñeira era unha das protagonistas este ano das letras, muxiana, temos preparada xa encamiñada unha programación para as letras interesantísima, e además moi pensada, por tanto, expoñíamos un pouco que o noso proxecto para as letras galegas, e se ve que lles debiu parecer algo serio e riguroso, porque deciden efectivamente darnos ese sitio, e Muxía será o quen acolla ese simposio da Real Academia Galega a finais de ano, que ainda non temos a fecha concretada. E isto implica que unhas 300 persoas acudirán a Muxía a ese simposio en pleno inverno a falar de cultura e a falar de idioma, e eu creo que isto ten unha importancia moi relevante. Teño que dicir que eu creo que en general a Consellería de Cultura creo que a diferencia é abismal. Estáse facendo xa a programación cultural anual, é dicir, xa temos hasta junio, julio, sabemos prácticamente todo o que temos na mente, e todo está pensado para fomentar a identidade, para fomentar a cultura, tamén o ocio, obviamente, porque a cultura tamén é ocio, non? Pero eu creo que desde as administracións temos que facer cousas serias, non? O que non podemos é pretender fomentar a Festa do Congrio a través de traer o combo dominicano, non? Eu creo que esas cousas non son propias dunha administración seria. Eu creo que nós temos que fomentar a nosa cultura e a nosa identidade doutro xeito moito máis serio. Ademais, o que pretendemos que a cultura é unir, implicar ao pueblo en todo. Agora temos o entroido por diante, a gala de carnaval vai a presentar uns membros da Escola Municipal de Teatro, que é mellor, é dicir, non necesitamos traer nada exterior, porque temos aquí xente maravillosa, que además vai a ser espectacular o show que van a facer. Empezamos inaugurando a sala Gervasio Sar, que era, eu creo que unha deuda que se tiña con Gervasio e ca súa familia, algo tamén moi propio. É dicir, eu creo que o que temos que facer que a cultura é poñer en valor noso. Temos un tecido asociativo maravilloso, a Coral xa ven aquí a facernos propostas, a Asociación contra o Cáncer. É dicir, eu creo que temos unha xente no noso ayuntamiento tan boa que vamos a facer grandísimas cousas sin tampouco gastar unha cantidade especialmente grande de cartos. E eu creo que a xente vai a notar unha diferencia a nivel cultural impresionante, sobre todo porque, insisto, o que vamos e o que intentamos é facer pueblo, facer unión, que a xente volva á calle, que a xente volva a ter ganas de salir, que volva a ter ganas de ir aos sitios, que se reconcilien consigo mismos, non? Que isto era un problema, e un problema serio, de orixen sempre. Muxía socialmente estaba moi dividido, e o que queremos é que a xente volva a disfrutar do seu pueblo e da súa cultura. En ese sentido, teño que dicilo, porque non pode ser de outra forma,
teño que darle as gracias de forma moi especial a Miriam, a nosa técnico de cultura, e a Vicky Rivadulla, que é un lujo ter unha persona como Vicky Rivadulla, que me axudan muitísimo, que me dá muitísimas ideas, que, bueno, non sabría explicar. Para min casi me emociona falar delas, porque para min foi unha sorpresa maravillosa que estas persoas apareceran na miña vida, porque queren moitísimo a Muxía, moitísimo, queren moitísimo a cultura, percibo así todos os días e sentían que non podían facer nada pola súa cultura porque non había ningún interés por eso, e temos uns proxectos maravillosos. Tamén vamos a colaborar con Horta Creativa en moitas cousas, que son uns chavales estupendos, que teñen un dinamismo increíble, e por tanto eu creo que simplemente unindo o pueblo vamos a sacar unha programación cultural espectacular, con moito traballo, con moito rigor, e este tema da Real Academia Galega pois, é un síntoma de que estamos facendo as cousas ben. Permíteme 5 segundos só, Sandra, non é algo cultural, pero algo que forma parte das raíces e do ADN de Muxía Virxe da Barca, que tamén este ano ten un ano moi especial, non? Sí, hombre, claro, ano xubileu, e además nese sentido teño que dicir que mellor, non? Porque acabamos de estrenar, enténdaseme de forma positiva, ao noso párroco e pois ten a sorte, non? Bueno, eu creo que máis que a sorte tamén é un recoñecemento a él, non? Ao santuario, por suposto, pero tamén a don Daniel polo traballo que está facendo de que o noso santuario sea elexido para eso, non? O outro día tuvemos un acto de inicio do ano xubileo maravilloso, donde eu creo que todo Muxía disfrutou muitísimo nesa procesión da Nosa Señora da Barca, e, bueno, pois nese sentido, poñer en valor tamén o que dicía antes, non? Además, Muxía é fin da Vía Mariana, e iso tamén é algo que hai que potenciar e que contarlle ao mundo, porque, bueno, temos ese espacio que, obviamente, o santuario é a nosa xoia, non? É dicir, non hai nada máis que o santuario, nada máis importante, e nese sentido, pois, estamos encantados, esperamos, xa lle dixemos a don Daniel, que tiña toda a nosa disposición e colaboración, porque, además, teño que dicir que é unha persoa que está facendo muitísimo polo santuario, que está facendo muitísimo por recuperar o santuario, e ao cal eu creo que todos tamén temos que estar agradecidos, e dende aquí, polo menos, o meu agradecemento como persona e como teniente alcalde a noso párroco, a don Daniel. É un placer falar contigo novamente, Sandra Vilela. Quería rematar pois mirando un pouco o futuro a curto medio prazo. Cales son para ti, como líder do Partido Popular e teniente alcalde, cales son os proxectos ou os pasos que debe dar Muxía de agora en diante? Bueno, mira, aquí hai muitísimo traballo que facer. Nos aprobamos outro día un post no que, desgraciadamente, tuvemos que utilizar €500.000 para gasto corriente para poder cadrar uns orzamentos que, se non, serían imposibles de cadrar, non? Aprobamos a auga de Morpiguite a Pasantes, aprobamos unha pista deportiva na Paluxa, temos pendiente a depuración da auga a depuración de Frixe, temos pendiente acabar a carretera de Castelos a Viseu, temos pendiente a auga de Suxo, temos pendiente moitísimos temas en general de saneamento, porque temos prácticamente todas as depuradoras en cao técnico, estamos pagando multas todos os días, por tanto temos que meter man, temos toda a rede viaria do Concello feita polvo, toda. O outro día o exalcalde criticábanos por levar a pista da Paluxa e dicía, por que non levábamos a pista de Senande ou a de Villarmide ou a de Castro? Pois sí, podríamos levar a de Senande, a de Villarmide, a de Castro, porque todas están igual, a de Morpeguite, todas, o sea, podríamos leválas todas. De feito, el facía unha proposta, non, dounos un listado de obras que se podían facer, e eu dixenlle, mire, pode poñer 500 obras máis e seguiremos tendo necesidades no Concello, non? Por tanto, bueno, eu creo que a auga, o tema da auga, estamos traballando en facer un proxecto serio para a auga, porque ten que ser así. O que non vamos a facer é facer proxectos de mentira, non? Como era o caso
do goberno anterior, de anunciar e non facer nada, non? Cando teñamos listo sacaremos o tema da agua, o tema das depuracións, obviamente hai que seguir con ela, do saneamento, hai que seguir traballando en ese sentido, xa digo, no tema dos viais tamén, e despois, pois, hai moitas cousas máis, non? Porque eu creo que hai que poñer a andar os servicios sociales de outro xeito, máis cercano, quizás, a emerxencia social, desgraciadamente, na legislatura pasada se deixou de prestar porque non se estaba prestando como se debe e é algo que temos que afrontar porque non podemos deixar de lado as persoas que o están pasando mal. En deportes temos moito que facer porque temos un polideportivo municipal que está destruído, que o señor Valentín Formoso e o señor Toba dixeron que iban a mandar 300.000 euros da Diputación para arreglalo, pero a día de hoxe non chegaron. Temos un campo de fútbol con moitas necesidades, con os vestuarios entrándolle aguas todos os días. O apoio para nós ao Club de Fútbol Muxía é fundamental e creo que temos que colaborar de forma moito máis estreita, o mismo co resto dos deportistas que temos en Muxía. O outro día aprobábase aquí unha moción para poder becalos, que era unha proposta que xa o Partido Popular había feito no goberno anterior, pero que non se fixo nada. Bueno, en fin, temos tantísimas cousas por facer. Na cultura, teño que dicir que quizás sea a área onde xa o teño todo un pouco máis enfocado, pero, sobre todo, eu creo que o máis importante de todo, que creo, e non quero ser soberbia, por iso digo creo, que o estamos conseguindo, é que a xente sepa que aquí ten alguén, que poden vir aquí, falar con nós, contarnos o seu problema, e que vamos a intentar darlle solución. Seguramente, a veces non todo rápido que a xente lle gustaría, porque é imposible, non? Levamos 4 meses gobernando e necesitamos un pouco de tempo. Pero sí é certo que pouco a pouco vamos dando solución a todo o que eles nos piden e vamos a seguir en esa liña, non? Por tanto, eu creo que o máis importante xa o teñen os veciños, que é un goberno que poden falar, que poden saber que as cousas que nos contan nos preocupan e que traballamos en elas para darlle solución. E a reconciliación social, non me cansarei de dicirlo. Si somos capaces de conseguir que o pueblo se reconcilie, pois xa eu casi que con eso xa me daría por conforme e creo que o estamos conseguindo, porque polo menos o que me di por aí cando falo, non? É que unha das cousas que sí que me comentan moito é, bueno, o pueblo ahora xa está de outra forma, xa está máis contento, está máis relajado, non hai esa tensión entre a xente, e iso, pois, para mí é moi importante. Pero, bueno, está claro que temos moitísimo traballo por facer, e pouco a pouco, pero estou segura de que o vamos a ir conseguindo. Sandra, moitísimas gracias. Gracias a ti, José.